Aloveira Today. Moi boas, benvidas, benvidos. Estaba aquí, collestesme aquí anotando unha cousa, pero vou dar a benvida como se merece o tema. Benvidas e benvidos a unha nova tempada do Luns de Tea. Sí, moi boas, Melody, benvida a esta nova tempada. Coido que dixeche terceira tempada, non? Sí, cada segunda, non sei. Non sei, ou cuarta. Eu non sei, levamos 20 e pico programas xa e aquí seguimos. E hai tema. É dicir, hai temas aínda. Tema. Aínda hai temas. Entón, moi boas, Dieguito, grazas por pasar, por andar por aquí. Non sei, isto está ben? Ben, está transmitindo, está perfecto. E lembrarvos a todos que xa temos habilitado de novo, o noso número para chamadas ao vivo, que é o 676 088 37. Deixademe comprobar que copiei ben.
371, vale? 676-088-371. Podes chamar ao vivo e facernos unha pregunta ou comentarnos cada vez que nos digamos agora podedes chamar, pois podedes chamar. De que imos falar hoxe, Melody? Hoxe imos a falar do Affaire de Poisson ou Affaire dos Venenos na corte de Luís XIV. Bueno, é o tema central, pero imos a falar de moitas máis cousas. Affaire du Poisson. De Poisson. C'est le point. Bueno, entón, hoxe preparamos unha historia, a ver se sale ben isto. Entón, imos presentar xa, non? Espera, que Sí. vou pasar para o principio. Aí. Entón, hoxe temos novo deseño para cousas de compartir. Aí vai. Ala. Ahora que? Ahora que? Aí estamos, en piquiniño, un en cada lado. Hola. Espera, aí. Que hai? Ai, pa outro lado. Entón, o Affaire dos Velenos. Isto, Sí. a cando nos estamos remontando? Estamos no século XVII. A corte do Rei Sol de Versalles, non? Cando están en pleno... Bueno, a época dourada da monarquía francesa, non? Despois todo foi declive. Normal, porque ataban uns envenenándose a outros. Ese era un descontrol. Claro. En francés non funciona o do Affaire dos Velenos porque Affaire significa asunto, non? Pero en español, bueno, ou en galego, cando usamos Affaire, relacionámonos con asuntos de amor normalmente, non? Entón, acaille moi ben, porque aquí había metido polo medio rollos de maridos, esposas, amantes e cartos. As cosas que moven as paixóns humanas, non? Entón, Affaire dos Velenos, moi ben ha caído. Sí. Mira unha cousa, o Versalles tóxico, di aquí Dieguito que tóxicos siguen sendo agora, sí, un pouco tóxicos sí que son. Aínda que algo menos tóxicos tamén, porque sei que hoxe meteron nun berenxenal aí a Le Pen, que malversou uns cartiños públicos e estas cousas. Minducias. Entón, Cosas que pasan, fano todo. Cousas que pasan cando chegan a eses niveles de política. Moi boas, Blanco Loureiro, boas noites. Cóllenos comezando. Entón, como comezamos este tema? Porque sei que é enrevesado, que ten moitas voltas. Sí, é que hai moita xente que se acusa uns a outros, pero imos empezar polo máis básico, que é o veleno, porque igual vos pensades que o sabedes, pero igual non o sabedes con exactitude o que é. Xa estou eu aquí para decirlo. Estalle metendo anuncios á peña. Temos pouca xente e meténdolle anuncios o Twitch. O Twitch quere facer cartos, o carallo. Eu non sei. Teño que desactivalos de alguma maneira. Xa os desactivarei. Espera. Sí, vou espero. Agardo, porque non como anuncios. Claro, que non teño aquí o vídeo, senón lanzábamos o anuncio noso. Pero bueno, grazas a Blanco Loureiro por se suscribir. Por se suscribir co Prime, perfecto, é unha boa medida para que non haxa anuncios, que vos suscribades co Prime. Se vos suscribides co Prime, xa non vos mete anuncios. Coido que é así. Que Twitch mete anuncios aos que non están suscritos ás canles. Entón, pois nada. Vale, continuamos. Veña, comezamos. Pois, falando de amor e de afeos amorosos, unha das etimoloxías clásicas para veneno é aquela que o vencella coa deusa Venus. E diredes vos, que ten que ver un veneno coa deusa Venus? Jolín. Pois parece ser que na etimoloxía clásica veneno que significaría filtro de amor, brevaxe de amor. E estaría por iso relacionada coa deusa Venus. E dice que, por exemplo, na Eneida, Venus encárgalle a Eros, ou a Cupido, ir xunto a Dido, facerse pasar por Eneas, ou enganala de alguna maneira, para que lle inspire un lume oculto e que a engane co seu veleno. Entón, de aí fan derivar que o veneno estaría vencellado coa idea da deusa Venus. E os indoeuropeístas, ademais,
retrotraen todo a un prefixo ben, que significaría desexo en indoeuropeo. Pero, bueno, xa sabes que a teoría indoeuropeísta é como é. Sí, os preindoeuropeos tamén dicían loop para referirse á auga. E non calla moito esa definición. Eu solto a cada 2x3, pero non cola. Mira que nos di Blanco Loureiro, que di, sorte que hoxe non hai nutricionista porque estou papando uns fritos BBQ que flipas. E Dieguito di, jaja, Blanco Loureiro. Ese jaja sona a voume chivar no próximo dietista. Eu Pois, vexo, agora que di, non pensaba contalo, pero ahora que sale o tema da nutricionista, Avicena decía, bueno, como o veneno está vencellado precisamente tamén co sangue, que isto iba volo contar agora. Bueno, contómolo así, perdón que me lío. Xa me ordeno. Sí. Bueno, eu non estou moi de acordo coa definición esta de veneno vencellado a Venus, porque noutras partes da Eneida falase de venenum referente a cousas que sí que son tóxicas e que non teñen nada que ver coa deusa Venus nin co desexo. Entonces, isto pareceme un pouco extraño, pero quen son eu para levarlle a contrario aos filólogos? Ninguén, non? Eso está claro. Exacto. Na Idade Media ponse de moda outra etimoloxía popular, segundo Brunet Latán, que tamén recolle San Isidoro de Sevilla, que é a que fai a que vencella veneno con vea. O veneno sería aquela sustancia que penetrando nas veas chega ao corazón e acaba coa vida dunha persoa. Eso sería un veneno. Está vencellado á vea e ao sangue. E aquí é o que ten que ver coa nutricionista, e é que Avicena, nas súas teorías médicas, decía, por exemplo, que as persoas que están famélicas, que teñen fame, teñen as venas máis dilatadas. Entón, que se toman un veneno, unha sustancia tóxica, cando están nesa situación de xaxún, o veneno actúa máis rápido, porque atopa o vehículo de transmisión de chegada ata o corazón despexado, non? Está máis ancho e chega antes ao corazón. Entonces, unha das recomendacións dos médicos era comer un pouco de froita ou froitos secos antes de sentarse a comer. Por qué? Porque ao mellor nas comidas podían estar envenenadas. Entón, antes de sentarse a comer unha peza de froita. E así o efecto do veneno retardaríase en caso de que alguén os quixera envenenar. Mira ti, pregúntanos Blanco Loureiro se na época do fresco xa existía a depilación. Pois sí. Eu penso que era porque, bueno, existiría, pero tamén había ser algo difícil pintar tanto peliño pequeno, Tamén. A ver, é unha cuestión de pudor, pero tamén existía a depilación. Sabes que as espartanas depilábanse, por exemplo, coa luz dunha candea. Bueno, había diferentes métodos. Xulio César tiña un escravo adicado a depilalo con pinzas, así que sí, Cuidado. Depilación masculina e feminina existía. E di Blanco Loureiro tamén, referente ao da nutricionista, que é como o alcohol, mellor tomalo cunha tapiña, claro, eso sí. Sí, antes o de el hombre e el oso, cuanto máis peludo, máis hermoso, non se levaba. Non se levaba. Mira, ese Avicena que mencionas, pode ser que seña o Avicena que sae en El Médico? Claro, sí. Avicena de toda a vida. Está o Avicena de Soutelo, a Avicena de ali, claro, de toda a vida. Nos Avicena de toda a vida. Na peli píntano como moi bo e non é moi afable, moi tal, e sei que a Avicena pegabas unhas farras que flipas, sabes? A Avicena non era tan entrañable. De termo medio, non, o señor bebía, comía de todo, seica, nin as malas linguas. E ese ya queixada estaba. Aquilo, xa vos lo explico agora. Bueno, entón, aquí estamos vendo a Venus, que pode ser que lle dea ese orixe a veneno. E se non temos a outra versión, a máis difundida na Idade Media, que veneno está vencellada ao sangue. Vale, ás venas. Ás venas porque as encontra como vehículo. Isto é importante e interesante tamén cando falamos do crime de envenenamento, porque durante moito tempo foi considerado o peor dos crimes por derriba do crime de sangue.
Isto é raro, non? A nos faisenos raro, non? Un crime de sangue onde hai derramamento de sangre a nos parecenos moito máis violento. Vale. Na antigüidade, sí, era máis violento, de feito, había unha gradación no crime que evaluaba as feridas e a sangue derramada, pero por encima de aí estaba peor considerado o do veneno. De feito, o Papa Xoán XXII, el mesmo escreve que o peor dos crimes que se poden cometer é aquel do envenenamento. Vale. Porque, basicamente, porque non vai de frente. Claro. De É feito, algo silandei. hai un rollo moi machista nesto do veneno que se din que co veleno, no? Só matan as mulleres, no? Que é unha forma de matar moi traizoeira e como que só as mulleres facían ese tipo de amaño. Na historiografía criminal normalmente dícese iso e de feito hai máis envenenadoras ou asesinas seriais envenenadoras que asesinos seriais femininos tipo Jack o Destripador. Adoitase dicir iso. Quen fai as estadísticas non o sei. Claro. Igual hai unha cantidad idéntica de homes envenenadores, pero ninguén fixo a estadística. Claro. Non sei. Ninguén investigou, entón non se sabe, claro. Certo é que agora que vamos a tratar o afer dos velenos, temos isto cheo de señoras bastante interesantes. Todo hai que dicilo. Vas pasando ti ou paso eu? Paso eu. Bueno, este é un cadro de quen é este cadro? Que vos lo digo. A ver, de quen é? Bueno, é o cadro Jean d'Albret cando comprou as luvas envenenadas ao perfumista de Catalina de Medici. Os Medici sabedes que tiñan fama de grandes envenenadores, entre elas Catalina de Medici, que lle encantaba o asunto dos perfumes, e vencellado ao asunto dos perfumes, pois tamén estaba das sustancias tóxicas. Entón, polo visto, envenenou a unhas cantas persoas, pero por o que poñía aquí era pois precisamente para falar desta idea de que o do veleno é un dos peores crimes. Claro, é mellor para quen non comete, porque é moi difícil de probar. Claro. Pero cando se proba que hai un envenenador, o castigo que se lle aplica é o da pena capital. Entre os tipos de pena capitais que hai, os envenenadores, moitos deles son queimados na fogueira. Por qué? Porque asociado ao crime de envenenamento, ás veces vai asociado outro tipo de crime, como pode ser o da feiticería. Vale. Hainos que non, hai envenenadores que foron a mellor ahorcados, pero, por exemplo, teño aquí dúas que sí que morreron en fogueira e sí que foron condenadas non por só asesinato por veleno, senón por crime de bruxería. Vai todo asociado porque as prácticas destas de potingueo, pois, non só están vinculadas á materia médica, senón tamén ás artes escuras. Entón, ímonos a topar con iso. E, de feito, neste século, no século XVII, cando o ministro de Luís XIV, Colbert, que un gran home, fixo moitísimas cousas, parecía que gobernaba el prácticamente o país, en 1672 prohibiulle aos tribunais aceptar acusacións de bruxería e de condenas de bruxería. E os tribunais franceses revolveronse un pouco porque precisamente dicían a Colbert como imos a facer iso se dentro do delito de sorcellerie, de bruxería, hai moitas máis cousas. É dicir, podemos estar deixando libre a un envenenador, porque o delito englobaba outras series de prácticas, non? É curioso. Dixo Dieguito que, claro, así cubrimos o cupo de matar bruxas, que igual tiñan un cupo mensual. Tiñan que matar 12 ao mes. E di Blanco Loureiro que punto de nenos e sangue de virxe, pois ten os seus riscos. Ten os seus riscos. É que é así. Oye, mira unha cousa, eu teño unha pregunta, porque, claro, isto quedou así no aire, o dos 666 seguidores, o sea, 666
seguimentos de seguidores, somos. seguidoras ou seguidores, quedou aí. Entón, falta un. Seguimos mantendo o especial? Sí. Vale. Sí. Entón, no momento que cheguemos a 666, que queda unha persoa por nos seguir para chegar a elas, pois no momento que cheguemos a eses, aquí Melody o ano pasado, bueno, a tempada pasada, comprometeuse a facer un especial sobre os 666. ¿No? Sí. O número Estivo da vez. comprometida con iso, xa estou agardando a que como Claro. vos facedes de rogar. Quedela agardando dende o ano bueno, dende a tempada pasada. Ser era este ano tamén. Dixo Franco Loureiro que vai facer unha conta falsa para Entón, seguimos. Sí, total, resumidamente, que este é dos peores crimes porque non responde á idea de crime. Un crime, un homicidio é violento e conleva sangue, pero o envenenamento non é unha morte violenta e non ten sangue, non? Entón, isto rompía un pouco os esquemas, sobre todo na mentalidade medieval, era un pouco extraño. Despois hai unha cousa moi curiosa, vamos uns séculos antes, que é que no século II despois de Cristo, Luciano, un señor que se chamaba Luciano de Samosata, escribe un un compañeiro que se chama Luciano tamén. Diálogos de los muertos. E a min isto chamoume moito a atención, porque isto é super actual. Podía valer para calquer momento da historia humana e da historia criminal, creo eu. Bueno, exceptuando os momentos de guerra. Entonces, neste diálogo dos mortos, hai un momento no que está Hermes pedíndolle cartos a Caronte, en plan de, tío, que xa che fixen moitos recados, que xa che trouxen non sei que corda que me dían tanto, que xa che trouxen non sei que do mundo dos vivos, e que non me pagaches nada aínda, a cuenta aumenta. Entón, Caronte dille que é que está jodida a cousa porque xa non morre tanta xente como antes. Claro. E dille, como podes comprobar, non chega moita xente aquí abaixo. Estamos vivindo tempos de paz. Claro. E dicelle Hermes. Pobre Caronte, non ves? Home, eu prefiro ir así, porque claro, Hermes é un psicopompoi, é unha deses xenios que se encargan de coller as almas e leválas a outro mundo, a donde está Caronte, para que despois se los cruce en barca. Pero, claro, Hermes ten menos traballo, entón el prefiro ir así. E di, non te acordas como eran os antiguos que viñan ata nós? Tratábase de homes valentes, e moi malferidos. En cambio agora, os mortos chegan envenenados polos fillos e as mulleres, e co ventre e as pernas inflamados, vulgarmente pálidos, con ningún parecido aos outros. Morren case todos por causas relacionadas entre eles polos cartos. Vaya. Luciano, no século II despois de Cristo, está prácticamente a definir o que vai ser o afer dos velenos, ou a definir o que é a historia criminal realmente do ser humano. Encanta velenos. Claro, sempre gustou. Mira unha cousa, acordoume agora, estabas falando de cousas gregas, entendo, e acordoume a serie esta nova de Netflix, que se titula Caos. Sí. Víchela. Non aínda. Bueno, pois é de ver, O sea, é coñera. Sí. E para alguén que sabe tanto de historia como a ti, é máis de ver. Porque ti vas a enterar de moitas máis cousas que eu, fijo. É que estou perezosa cos deuses gregos. Pois poñen Bueno, como nun contexto actual, toda a mitoloxía grega, ¿no? Entón saen aí toda esta peña que acompaña aos mortos a tal, o sea, Caronte, sale todo o mundo aí. Mola moito. Seguimos. Veña, sí, porque senón non vamos estar acabando. Quen é esta señora? Esta señora é a iniciadora deste asunto dos velenos, ou máis ou menos a iniciadora. Resulta que esta é Marie-Madeleine Marguerite d'Aubert, coñecida como condesa de Brinvilliers. Esta señora, bueno, pois casouse con Jean-Baptiste Godin con Gobelin de Brinvilliers e fixose condesa de Brinvilliers, pero a señora gustaba de levar pois unha vida así un pouco máis esparcida do que se supón que tiñan que levar as señoras desta época, que en realidad as señoras desta época todas levaban unha vida bastante máis esparcida do que nos contan, pero bueno. Entonces, como que co marido
non se levaba moi ben, ela pois dedicouse a ter amantes, pero non de maneira secreta. O sea, todo París sabía os afeos amorosos desta señora. Pero ali todo o mundo se sabía os afeos amorosos de todo o mundo. Creo que era o entretemento daquela época. Era o Sálvame daquela época, claro. Sí. Xente que tenía soa. Encima non era nada raro. O raro era non ter amantes. O sea, se non tiñas amantes, a rara eras ti. O normal era ter un par, polo menos. Non sei como podían aturalo, sinceramente, pero xa chega como para ter varios. Pero elas apañábanse. O caso é que coñece un tal Jean-Baptiste Godin de Sainte-Croix, que se converte no Pregúntanos seu Blanco amante. Loureiro que quere dicir esparcida. Ai. Ai, Blanco Mira Loureiro. así alegre e licenciosa, como corresponde a unha señora da alta sociedade parisina. Claro. Quere decir señorita de compañía. Non quere non dicir é eso. Non é tanto. No. Esparcida é que non é recatada como debera ser unha persoa da súa casta, é dicir, Exacto. unha porque condesa non podía andar por aí de picos pardos. Exacto, e ademais naquel momento todo o mundo tiña amantes. Todo o mundo sabía que todo o mundo tiña amantes. Non era ningún secreto para ninguén, pero todo o mundo intentaba leválo con discreción, e que te pillaran non era plato de bon gusto, vale? Claro. Entón, a ela daba igual. Entón, paseábase por aí co Jean-Baptiste Godin de Sainte-Croix, e claro, a seu pai non lle molaba o asunto. Entón, como a seu pai non lle molaba o asunto, conseguiu que o rei expedira unha carta de arresto, non me acordo agora como se chama, pero bueno, unha carta de arresto inmediata, que non facía falta xuicio nin nada. Entón, meteron no cárcere a este señor, a Sainte-Croix, creendo que así o apartarían dela e que se acabaría isto pois nunha fea un pouco escandaloso. O que pasa é que aí Sainte-Croix coñece a un tipo que se chama Eligio Exili, que está ali na Bastilla, no cárcere da Bastilla, condenado por asasinato e sorcellerie, bruxería. É dicir, que este señor sabía moito de pocións, e de brebaxes, e de misturas de todos os tipos. E aí Sainte-Croix aprende del e copia as recetas. Así que cando sale, volvese xuntar con esta Marie Marguerite, condesa de Brivière, e ensinalle as súas artes e oficios. E ela parece que comeza a poñer en práctica estes tóxicos e vais a probar aos hospitais, aos enfermos de coballa, por visto, non se sabe a cantos matou. E cando xa ten o veleno perfeccionado, dalle ao seu pai. Seu pai morre entre terribles dolores e deixalle unha herdanza. Pero claro, a herdanza hai que repartila cos seus irmáns. E a señora pois non está moi contenta con eso. Entón di, pois enveneno aos meus irmáns. Carallo, empezan a matar os irmáns, carallo. Claro, unha vez que mata os irmáns, xa ten todo para ela, o seu marido é un puto coñazo, que tamén lle molesta. Ela quere vivir a vida co seu amante, Sainte-Croix. Entonces tamén intenta envenenar ao marido, pero o marido, que xa está así, baixo sospeita, pírase. E aí Sainte-Croix parece que lle colle medo a ela, porque xa matou a todos os que tiña polo medio, vaime tocar a min. Escribe unhas cartas de confesión que deixa guardadas no seu sitio onde facía as pocións e pon que só se abra en caso de que el morra antes que ela. Ela, pola súa banda, tamén escribiu unhas confesións ou algo así. Aí xa me lío co do asunto dos venenos. O caso é que Sainte-Croix está un día facendo mesturas e explótalle todo e palma. Outros din que morre de maneira natural. Non sei cal é a versión correcta. A mí parece máis divertida de que lle explota todo. Así que quedámonos con esa. E como ten débedas, pois a policía, bueno, van ali a registrar e a ver que se pode sacar, a ver se pode vender algo ou subastar e tal. E atopan as confesións deste señor. Entonces van a pola Marguerite e a Marguerite xa se deu o piro, foise para Inglaterra e para Holanda. E pasa 3 anos fora de Francia, hasta que ingresa nun convento en Lieja, porque a señora xa estaba cansada de vivir a vida e dixo, voume descansar a un convento. E no convento hai un cura que se chama Despreux. Que lle cae mal. Faille as beiras. E convencia de sair do convento. E no momento en que sae, é arrestada e deportada a Francia.
Un páxaro espino aí. Vaya tela como cura tamén. Dixo aquí, claro, e ponse a matar curas e monxas. Exacto, ao principio ela nega todo. Di que as confesións que ela escribiu, unhas confesións donde, polo visto, parece que di que na infancia sufriu abusos incestuosos por parte de seus irmáns, bueno, de todo, pasoulle de todo a esta muller. Ela di que iso que o escribiu nun acceso de locura, de alucinacións, que non é nada verdade, porque, claro, ela aí tamén contaba as razóns de por que envenenara a familia. E Porque mira, a todo isto tamén tiña unha irmá monxa que tamén intentou envenenar. Que dixo, xa que matei a meus irmáns, pois que fai aquí mi irmá rezando, a tomar por saco. a irmá tamén, vaya tela coa tipa. Oye, e mira que vendolle a cara, parece a típica que dirían os veciños, os saludaba sempre, non? É que non mo explico como lle deu por aí e tal. Sí. Teño que Di confesar que este retrato aparece por aí pola internet como que é ela, pero non sei exactamente se é ela, teño as miñas dúbidas. Vale. Digo, Pero da Dieguito, igual, porque despois cando vexades a Madame de Montespan, podedes decir perfectamente isto tamén. di Dieguito que colleulle gusto a isto de matar, o vicio non é bo. O de matar irmáns vale, pero de matar unha monxa, eso xa é pecado maior. Sí. Moi boas, Beretiño, benvido ao primeiro luns de tea da tempada. E bueno, non se sabe exactamente que veleno utilizaba, pero sí que era un veleno que non deixaba marcas, que era prácticamente indetectable, polo que se di que podía ser a auga tofana. E a auga tofana, non sei se vos soa de algo, pero chamas así por unha envenenadora italiana que se chamaba Tofana, que era perfumista, que vendía cosméticos e vendía un veneno para acabar cos maridos en vasos, en frascos de cosmética, non? Que polo visto declarou que en 20 anos chegara a matar como a 600 homes dos que tiña constancia, vendéndolles este veleno ás mulleres. Di aquí Beretiño que mirou matar irmáns e xa pensaba que falábamos do emérito. No. Estamos... No, é máis sutil isto. Di Dieguito que estamos vendo como o vicio de matar é malo. Sí, o vicio de matar é malo. Bueno, o caso que esta señora ao final acabou confesando baixo tortura. Este cadro é unha recreación do século XIX pintado por Jean-Baptiste Carrivat. Eu digo unha cousa. Quen non confesa baixo tortura? É que eu confeso que me digan que teño que confesar. Que quere que diga? Eu digo. Pero pare de meterme cousas debaixo as uñas ou de perforarme calquera parte do corpo. Non. Eu confeso aquí o que faga falta. Ainda non existía a cicuta ou o arsénico. Existía, home, que Sócrates morreu bebendo cicuta. E arsénico tamén, de feito, dice que podía ser un dos componentes da auga tofana, e tamén se sabe polos estudios histolóxicos que se fixaron de non sei que familiares dos Medici que non morreron como se cría por pulmonía, senón por envenenamento con arsénico. O sea, que o arsénico podía ser un componente destes. E, de feito, en canto a auga tofana, hai quen di que era arsénico con unha planta que é a erriña dos muros, a cimbalaria, pero non sei exactamente quen di iso. Non se sabe a receta exacta, de todas maneiras. Di Blanco Loureiro que a él con que lle enseñen as ferramentas que van a usar xa ten confesado. Este era o tormento da auga, que consistía en facerlle tragar cantidades inxentes de auga ao que estaban interrogando ata que reventara. Básicamente consistía niso. Pero bueno, claro, era unha tortura aprobada pola Inquisición porque non conlevaba derramamento de sangue nin mutilación. A Inquisición aí era... Sí, era sabes, tiña os seus límites. Pero bueno, este tormento da auga non foi a Inquisición que yo fixo a ela, vale? Como sería a palabra? Era benevolente, non? Sí. Era benevolente con iso, non? Torturaban pero non moito. Dentro das normas dos grandes torturadores estaba iso, supoño que os tribunais civís pois tamén seguirían as mesmas normas. Non sei quen torturou a condesa de Briviers,
pero xa vedes como acabou a pobre con esa cara. Este é un retrato que lle fai Le Brun antes de ser axusticiada, e foi decapitada, de feito. Esta que é? A mesma de antes? Sí, Pobriña, como quedou, sí. Puta auja. Aquí, Como para imagina non quedar con esa cara de tarada, que mi madre. un loureiro que vai Cambioulle a que vai a lavar a cara, dime a min. Non podo, joder, que estou aquí. Estou traballando. E, bueno, aí tedes un cadro, un grabado que representa a execución de Madame de Brinvilliers. E o que se sabe deste asunto, pois escribiu uno tamén a condesa de... Como se chama? Madame Sévigne Lefebvre, nas súas cartas, escribe sobre este asunto de Brinvilliers, e, por suposto, tamén Alejandro Dumas, padre, escribe sobre este asunto do veleno na súa obra, como se chama? Crimes célebres. Así que podes buscalo. El fantasiou un pouco, por iso é un pouco difícil saber que pasou exactamente con Brinvilliers, porque se mestura o da señora esta Lefebvre, Sévigne Lefebvre, co que escribiu outro Alejandro Dumas. Pero, bueno, moi interesante. Pero isto non era o asunto dos velenos. Isto só era o abrebocas do asunto dos velenos. Claro, di Blanco Loureiro que el sempre que ve decapitación pensa se será verdade que a cabeza aguanta uns segundos con consciencia. É verdade que aguanta uns segundos con... Eu penso que sí, tamén. De feito, había un tipo que o chequeou, ¿no? Que fixo un rollo de... Iba a parpadear non sei cantas veces e coido que chegou a 17 ou 20 parpadeos, unha cousa así. Deso tanto non sei, pero sí que aguanta, porque aguanta un pouco o oxígeno. O sea, sí que... Sí. Pues que putada. Dixo Dieguito que quedou con cara de señor, que fixen eu para merecer isto? Home, pois, señora, matou vostede xente con veleno. Ai, como iña que eu era, saludaba sempre, dixo. Bueno, seguimos, veña. O caso, bueno, que eu estiven buscando, eu xuraría que Le Brun, o autor deste retrato, facía retratos de axusticiados ou dos que iban ser axusticiados, pero non atopei máis información que iso. Cousas que me quedan pendentes. En fin, sigo. Por certo. Digo, temos a historia grazas a estes dous. Sí. Vale. Por certo. Bueno, están as actas tamén do xuicio e todo. Vale, por certo. Es dicir, fíxose máis coñecido por isto. Por estes dous. Televisión Española en 1977 tivo un programa que se chamaba Mujeres Insólitas e adicaronlle un capítulo a Marquesa de Brinvilliers, que eu dixen condesa era Marquesa. Digo, ese era o por certo, non? Sí, este era o por certo. Vale, de que estaba eu. Por certo que? Vale, sí, el ángel atoxigador. A Marquesa de Brinvilliers, vale. Moi ben. Seguimos. Que pasa? Que aquí xa se puxaron todos de uñas a decir, oi, que está pasando aquí? Como que hai envenenadoras? Sabes? Están as sospeitas aí no aire, están aí no aire, algo pasou. Pasou que, claro. Entonces, pasou que empezou a haber acusacións e acusacións e acusacións de ti e ti e ti e ti. E iso foi o asunto dos velenos. Chega un día, unha señora que se chama Marie Bosch, que estaba borrachísima nunha cea, super contenta, e ponse a contar pois que ela que envenena, bueno, que fai velenos. Que ela que se dedica, entre outras cousas, entre outras artes, a facer velenos, está ali alardeando do seu traballo, e escoita un tal Perrin. E Perrin, que é amigo de Desgrais, que era o que investigara o asunto de Brinvilliers, pois contallo e poñense a investigar. Investigan a belenista. A Marie Bosch, a señora esta que estaba por aí un día borracha alardeando do ben que facía o seu traballo. Vale? Está orgullosa do traballo, jolín. Belenista da que fai velenos, non da que fai belenes.
Cuidado. É Vale, dicir, entón, hai unha palabra, hai un cultismo que é beneficum, que significa facer venenos. Beneficum con V. hostia, E aquel que fai velenos é benéfico. E aquela que fai velenos é benéfica. Contraposta a maléfica, parece, pero non, porque é con V. no, como ve, sería beneficum, ¿no? Benéficum. Case con F, ¿no? Porque supoño que no medievo a V e a B diferenciábanse por iso. Aínda existe esa diferencia, de feito. Nós En non a Países facemos, pero Baixos, hai en sitios nos que sí. sí, en Países Baixos é moi curioso porque nas pescaderías poñen VIS e leen fish. Ah, claro. E dis ti, hostia, cuidado aí. Eh. Veña, vai. Entón prenden a Maribos, que durante os Por boca, os días ao careo, interrogatorio, jolín, os careos, sí. moi pacífico o interrogatorio, supoñemos, Sí, seguramente. seguramente. Con aloumiños, matárona con aloumiños, sí. Claro, acusa a outra que se chama Catherine Montboisin, coñecida como La Boisin, a veciña, de ser envenenadora e de traballar para ela. Porque claro, Maribos non se levaba ben con esta señora, que era esta é Catherine de Montboisin. Catherine de Montboisin nos interrogatorios acusa a Maribos. Sí. Entre elas non se levaban ben. Eu estou Tirábanse vendo a xente xa no tableiro de corcho poñendo nomes con poñendo fíos. chiquillos para seguir a historia porque estás enrevesando por momentos. Veña, vai. Perdón, eu prometo Nada, muller. intentei facelo simple. Bueno, Catherine Montboisin, que é o centro do afer dos venenos, agora sí, Dímela con Loureiro que está perdidísimo. practicaba a quiromancia e a metoscopia, é dicir, facía adivinhación lendo o rostro e a cabeza das persoas. E foi acusada de preparar filtros de amorosos, venenos varios e de practicar abortos. Ajá. Que pasa? Que o dos abortos non o investigaron moito porque había xente da alta sociedade que recurriu ás súas artes. Entón, cando empezaron a destaparse certos nomes, houbo que ir calmando os interrogatorios e investigación. Entre os seus clientes estaban, por exemplo, a condesa de Soissons, a duquesa de Bouillon e François-Henri de Montmorency, duque de Luxemburgo. O sea, tiña... Cuidado. Claro. Non era calquera. Altar E moitos acudían a ela. Isto xa parece o Cluedo, di Dieguito. Claro, o de abortos en B non interesaba. Entón, que pasa? Que, por certo, podedes, se ledes en francés, Moi boas, Puskis. tedes nos arquivos da Bastilla, tedes os documentos de interrogatorio de todo o proceso do afer dos venenos, vale? Entón, tedes aí a declaración de Maribos, a declaración tamén de Montboisin, a declaración da filla e a declaración dun señor que é De Cuenca, este señor, de Cuenca que pasaba por ali. que é Etienne Guibourg. Etienne Guibourg foi acusado de celebrar misas negras encargadas por La Boisin, por esta señora. Vale. E estas misas negras consistían en que unha muller se tendía sobre unha mesa que tiña un trapo, din que é negro, pero eu nos interrogatorios non vin especificado a cor, tampouco lín todo. E a muller tería que estar cos brazos estendidos sostendo unha candea, vale? Facíanse nas capelas, facían en capelas pola noite, ás 12 da noite ou ás 10 da noite, cando xa non había sol. E por diversas razóns. Por exemplo, hai alguén que interrogan que se chama Lessange, que di que el sabe que Guibourg practicaba estas misas, que sabe que unha vez saiu da súa casa
a practicar unha en non sei que capela e que todos os traxes, os adornos litúrxicos que levaban era de cor verde. E sabe que a misa que se fixo en certa casa era para... Bueno, porque a intención destas misas era destapar tesouros. Entonces, unha das que fixeron nun sitio era para destapar un tesouro de supostamente moedas de prata. En outro dos sitios nos que se fixo este tipo de misa era porque ali se decía que había unhos polvos de proxección. Os polvos de proxección son polvos extraídos dunha pedra filosofal e o contacto con calquer metal converten en ouro. Vale, isto é o que declara Lesage en xulio de 1680. Alquimista total, o tipo. Moi boas, Aranciño. Con boas, isto seguro que son grabados do século XIX. Sí. Outra das cousas que se di destas misas é que era necesario un sacrificio, porque a Satán gustalle un sacrificio para que descubra os tesouros. Consistía, bueno, pois en matar un bebé encima desa muller espiga, vale? Isto eu tampouco lín nas declaracións, pero como non lín todo, pero me faltan algunhas e van dando detalles pouco a pouco, pois non o teño confirmado directamente. O caso é que din tamén que os abortos que practicaba Levoisin, como eran moi avanzados nas meses de xestación, ela levábaos para a casa e ou os queimaba na súa lareira, ou se enterraba no seu xardín, ou se utilizaba para este tipo de cerimonias. E dice que unha vez executada a Lavoisier, foron a registrar o seu xardín e, efectivamente, encontraron restos óseos de moitísimos infantes. Vale? Vaya baixona, no? Di aquí Dieguito que isto era o de matar por matar, pobres cativos, sí. Jova. Que pasa aquí? Que Lavoisier nunca confesou, nunca deu moitos nomes. Guibord tampouco deu moitos nomes, pero unha vez que Lavoisier foi executada ou condenada, a súa filla Marguerite confirma que efectivamente se facían este tipo de misas, que efectivamente súa nai fabricaba velenos, que ademais estaba implicada nun intento de envenenamento a Luís XIV, e que entre os conspiradores é que unha das encargantes destas misas era Madame de Montespan. E Madame de Montespan é esta señora... Ai, espera. No, espera. Perdón. Ti tranquila, ti pasa a chisma que xa coloco eu. É esta señora que vedes aquí, toda ben vestida, ben peiteada, con un pido, toda inocente. Esta é Madame de Montespan. Madame de Montespan, amante oficial de Luís XIV. Vale, que esta... Os reis sí que tiñan amantes oficiais. Esta xa está no medio e medio do afer dos velenos. Que pasou? Pois parece ser que unha das cousas que se di é que Madame de Montespan tiña medo de perder o afecto do rei, porque había outra que parecía que iba a ser a súa favorita. E como non quería perder os favores do rei, encargou estas misas. E, ademais, encargaba filtros amorosos e afrodisíacos para darlle ao rei e mantelo atado a ela. Claro, isto Lavoisier non o confesa. Confesa hai outra envelenadora que tamén é condeada que di que a ela, que Lavoisier mandáballe a Madame de Montespan a comprarlle a ela os filtros amorosos. Porque eu, polo que non o entendín, pero sospeito que había como especializacións nesta rede de envelenadoras. Entón, a outra era máis de filtros amorosos. Lavoisier máis como de misas negras. Filtros amorosos mortais, No, que non era... O sea, que Madame de Montespan supostamente lle daba a Luís XIV era afrodisíaco. Non era para envenenalo. Non se lle foi a má nunca? Co afrodisíaco? Non, que se saiba, non.
Pasa que si despois houve outra conspiración na que intentaron matar ao rei, estaba implicado Lavoisier con non sei quenes outros. Vale, que era o que dicía aquí Adranciño, que eses non foron os tres mosqueteros que atoparan o xemelgo de Luís XIV e querían matar ao rei Sol. Dicía Adranciño antes. Claro, é que somos un programa moi serio, non... E non se deixa ningunha teoría fora, De Esta era... feito, é que eu xa aquí perdeste cos nomes e coas acusacións. Pero de feito creo lembrar que hai un implicado no afer dos velenos que acabou a súa vida no cárcere e que non lle permitían visitas e que non lle permitían cartas nin nada, e un dos que se pensaba que podía ser aquel home da máscara, a identidade do home da máscara de ferro. Nada que ver, non tiñan que ver polas horas, polas datas de entrada no cárcere e tal, pero sí que houve por aí ese rumor e esa sospeita, se non lembro mal. E aquí Adranciño afrodisíaco, osos de santos, pedras, etc. Sí. Ese tipo de Iso, para febreiro facemos un programa de sustancias afrodisíacas. collón de mosquito, sí, ese tipo de cousas. Aquí tedes un retrato familiar de Madame de Montespan. Sí. E bueno, pois como vos decía, o asunto chegou á mante oficial de Luís XIV. A ela non a condearon, non lle fixeron interrogatorio, nada, non pasou nada. Simplemente cerrouse o caso, dixeron ata aquí, non investigamos máis, tampouco o asunto dos abortos, porque toca a xente moi importante, pero o que sí que pasou é que Luís XIV quitou do seu lado a Montespan e colleu outra amante. E degradárona. E ela tivo que abandonar Versalles. Por lo tanto, non é que se tome como confirmación de que sí que estaba implicada, pero, vamos, que as acusacións algo de verdade debían ter. Ahora fixen ruido eu, Bueno, di aquí, Dieguito, que imos quedar mal, porque ningunha desas era española. Non había nada español de velenos. Home, hai, pero non vos lo preparei porque eu estaba aí co asunto do afer dos velenos. Temos, por exemplo, Carlos II de Navarra, coñecido Carlos II de Navarra, o malo, está por aí Adranciño, teño que soar. Gran envelenador. Creo que lle acusan máis do que intentou facer. Pois vamos facer unha afer dos velenos Spanish Edition. Spanish. Por Galicia tamén haberá algo, supoño. Vale, continuamos. Eu ata aquí, Como ata aquí? Ata aquí. Bueno, teño aquí a Colbert, pero xa vos contei antes que Colbert, precisamente, en 1672, prohibiu as acusacións, aceptar acusacións de bruxería. E aí é onde os tribunais dicen, pero como vamos facer iso se o delito de bruxería e o de envenenamento son prácticamente uña e carne, non? Tiñan aí un pequeno problema xurídico para discernir unhas cousas das outras. Di Adranciño que foi a Pamplona a comprar uns libros de historia medieval na Barra e non atopou nada, así que diso non sabe nada. Pois non existirá, se non sabe Adranciño, non ha de existir, facilmente, a cousa. Eso oiríalo ti, me lo digo. Bueno, quen queira chamar é o momento. Pode chamar, entra en directo, dinos hola e xa estamos case rematando o programa. Eu pensei que me iba a alargar como sempre, pero ao final, ves, mira que ben. Como vos lo resumín. Bueno, ímonos poñer aquí en grandiño no medio, entre as candeas, e chamade o número que está saindo en pantalla, 676-088-371, mandade un audio, mandade un WhatsApp, un Telegram, faced o que queirades. Dime. Outra das cousas que non vos dixen é que os velenos de Lavoisier, entre os componentes que se supón que utilizaba, un era o arsénico e outro era o sapo. E isto dino nas confesións aí nos interrogatorios de la Bastilla, din precisamente que
Ademais, coñecían a quen lle suministraba os sapos. Os sapos síguense lambendo, Xa o dixo Nacho Vidal. Hai que lamber un sapo unha vez na vida. E mira como lle foi ao outro, non ves? O outro xa non o conta. Bueno, chamade se queredes chamar, se non comentade no chat que vos pareceu o tema de hoxe, que agardades de futuros temas en novembro, o sea, o último luns, ¿no? De outubro, De outubro? imos facer que é o 28 de outubro, imos facer un especial das ánimas, ¿no? Sí. Vale. Porque como é Imos falar do dobre. do A dobre. sombra. Oi. Vale. Próximo. A Apunto sombra, aquí. o dobre, o espiritismo, un pouco así, ¿no? Próximo programa. O dobre. Vamos a poñer o dobre. Mira. É que me mola moito este filtro. Está moi chulo. Non queredes chamar? Non queredes entrar a directo, comentar algo? A ver, que dixo aquí? Di Blanco Loureiro que nos faltou unha. Que A nos peor de faltou todas. unha, que nos faltou. A peor de A peor todas. de todas. Pois sácanos de dúbidas. Paso vos a foto. Ai. A ver como pasa a foto. A ver. Pasa a este número, si acaso. Veña, vou mirar a ver que foto me pasa. Claro, o malo que a foto non a podo enseñar. A ver, vou probar a ver se vai isto. Non vai ir. Estou probando, a ver se isto vai. Sí, o móvil que está saindo en pantalla mesmo. A ver se vai. Abre WhatsApp no teu teléfono. Vale, voulle dar aquí. Aquí. Dispositivos vinculados. Joder, macho. Como difícil este vincular dispositivo. O máis importante de todos, mentras estás aí. Estou facendo o tonto aquí. Mentras fago o tonto. O máis importante de todo é que estas descripcións da misa negra que se dan nos interrogatorios é o que despois vamos a ver no cine, é o que se toma como referencia. Antes diso, sí que hai descripcións dos sabat, claro que temos, do sabat das bruxas, das reunións que fan, pero é o no hacer dos venenos esta descripción destas misas negras, o que despois coagula e calla no imaginario e pasa ao cine e ás artes. Moi curioso. A ver, porque me pasaron aquí unha foto, esta xente. Mi madre. Vale. A ver se a dou lanzado aquí. A ver, aí. Vale. Preguntábanos a Dranciño, Melody, vouche compartir unha cousa aquí. Vou compartir unha cousa. A ver, vou quitar a presentación xa. Quitar del estudio e agora vou presentar, compartir pantalla. Esta. Compartir. Vale, entón damos aquí e aquí. Vale. Comentábanos Adranciño, poñía opinión da escultura de Santa Minia / Yola Berrocal. Ai, que o vin pola tarde antes de entrar a directo na Galega.
non se chega a apreciar moi ben o de Yola Berrocal, Eu vi fan o primeiro plano, mira que Santa Minia, miña pobre, xa non é moi, con perdón dos devotos de Santa Minia, xa non é moi bonita a que teñen, pero a nova que teñen é terrible. Ademais, hai unha cousa, mira, está a tela, pásocha por WhatsApp, Sí, pásocha por WhatsApp, a calquera dos dous. mándocha O meu. sí, porque creo que non sei Sí. onde teño outra. Tela aí. Esta é a nova Santa Minia. E ademais escoiteille, creo, non sei quen era, non sei se era o cura ou quen era, porque eu pasaba por aí, estaba meu pai vendo a tele, eu pasaba por aí e vino, e dixen, ai Dios. Dicía, no, está mellor esta imaxe, porque aparece de maneira máis celestial, como xa é elevada ao ceo e resucitada. E o plan de, que? Esperade, que vos la poño. Vou quitar esta. Vou quitar esta e vou poñer a outra, porque ten tela, É dicir, é que así de lonxe non se veía. Pasou na Dieguito así de lonxe e non se veía tanto. Pero agora vou pasar a que me manda Melody, que é esta. De Santa Minia falamos cando fixemos o programa Ai, de Santos Incorruptos. Tedes que buscalo. E certo, aí certo. entenderedes. Vale, presento. É que non sei, espero que non lles cobraran moito, sabes? Agora Espero que non agora pagaran vese mellor. moito. Agora vese mellor. Espera que a ver se podo facerlle. Non podo. Ah, sí, que podo aquí. Realista tampouco é, Dranciño. Quixo intentalo, pero non chegou. Pasoulle como a outra. Santa Minia Yola Berrocal, sí. Santa Minia, como di moi ben a Dranciño aí no chat, trouxeron os seus osos de Italia a Cádiz, de Cádiz veu a Galicia, é unha das santas que se consideran incorruptas. Pero a consideración de incorrupto da cristiandade é un pouco curiosa. Entón, hai persoas que pensan que a talla que hai agora mesmo é o corpo de Santa Minia incorrupto, que non é unha talla. E xa ten problemas de proporción esa talla. Non sei se lembrades como era, pero ten certos problemas de proporción. E esta nova talla non nos mellora. No. Donacións dos feligreses. Bueno, pois non vamos... Pues moi bien. Non vou dicir nada. Para Blanco Loureiro non me chegou nada, Agora, carallo. No, Dieguito, en serio? Dixo... Vou lanzar esta, va. Espera, vou a quitar, vou poñer aquí normal. Veña, quito e lanzo a que decía Blanco Loureiro que nos quedaba por falar dela. Vou na lanzar agora, espera. Momento, A moment, please. A ver. Merda. A ver. Joder. Que chocos son, coño. É que este móvil é bello. No. Encamiñar. Claro, que teño en portugués. Xa me parecía a mí. Aí vai. Vale. E agora tería que tela na miña. Pero non. Jesús, que lento vai isto. Po caso. Que non me chegou. Vou pechar. Outra santa curiosa é Santa Liberata de Baiona. Santa Liberata de Baiona. Que ten de curioso? Ten de curioso que ten barba. Que dis? Sí. En serio?
Ou Santa Vilcergortis. Bueno, non a dou lanzado. Non a dou lanzado, pero a ver se podedes vela. Un momento, A fantasía non é santo, di Blanco Loureiro. A ver se vos sona a cara. Pero esa sí que a puxen esa Madame de Montespan, que non está No, disatento. míralle ben a cara, míralle ben a cara. Ai, non vexo. O que pasa que ten moita luz, non se lle ve ben a cara. Me cago no demo. Día de Raciño, temos que facer outro programa de santos galegos, Melody. No, terás que facelo ti, que estás dando unha currada con iso. Está aí o Dranciño facendo o santoral galego. No, pois non hai maneira, non entra. Non sei que está pasando aquí. Pero non entra. Visto que non chama ninguén, imos parar o directo xa. Non que, dende logo non fan nin consultas satánicas, nin nada, que desaproveitada. Non queren adiviñación, non queren nada. Nada. Entón, non chama ninguén, pois cortamos isto e carretera de Vigo. ¿No? Ai, Dios, que mal vai isto. Bueno, ata aquí o programa sobre o afer dos velenos, que está tendo un final bastante lentiño, vale? Colle de aquí. Xa, a ver, mandoume, espera. Ai, vale, Cona, que me mandou por Telegram, joder. Vai haber que facer programa de antídotos de velenos, porque está aí o Fran de Aloveiras en antídotos. Estaba buscando no WhatsApp e claro, no WhatsApp non entraba, claro que non entraba. Se o mandei o Telegram, malamente podía entrar. Vale, mostrar todas as ventanas. Aquí. Veña. Ahora sí, veña, vamos allá. Vamos poñela para que a vexas, Melody, porque se non a ves. Qué cabrón. Vale. Carpeta de descargas, moi bien. Entón, por aquí. Traemos por aquí. É que todo isto estades vendo a maxia do directo. É donde me agardou agora. No, aquí no. Aquí no. ¿Y dónde carallo está? Ay, Jesús, de verdad. Por los clavos de José Cristo. Pero ¿dónde me guardou a foto? O mundo digital tamén é un veleno, Ostris, macho. A ver, espera, estará na carpeta Telegram. Porque o estou temendo. Uf, de verdad, chico. E aquí estades mirando como un vello sufre aquí. Aquí. Bueno, amigos, outro dato curioso. Aí vai, ahora sí, Ahora sí que sí. Vale, lanzo. Isto mándalo Blanco Loureiro, que nos faltou por falar desta, dixo. Veña, vou, Vai, Atentos, Esta. Que dis que nos faltou por falar dela. Bueno, non foi sen tempo tamén, a recarallo. Oi, perdón. Que mala persona. Verdad, ten un parecido, a min quereseme parecer a alguén. Pareces a me lo dices tú, esta, a que chamamos para os maratón. Sí, é verdad. Das un aire, Das un aire. Jova, macho, é que tardache máis tempo ti en poñela que eu en facela. No. Sí, é que a ver, non son horas para andar tampouco lidiando coa tecnoloxía, debo dicilo, E estou algo envelenado hoxe. Entón, pois, claro. Mandádeme aquí, iso vai ser a miña foto de perfil todo o mes. Mando cheo agora. Ou que chaman de el, se acaso. Se non, mando cheo. Ata o seguinte.
De luz de tea en luz de tea fago así as preguntas Bueno, temáticas. dito isto, moitísimas grazas por chegar ata aquí, a xente que pasou por aquí, encantados de tervos con nós, comentando, falando. Lembrade que no momento que cheguemos oficialmente a 666, faremos un especial, non inmediatamente cando cheguemos, sino con un tempo de preparación, un especial sobre o 666, o número da bestia, que nos fará aquí Melody. Home, agardemos que non coincida coas ánimas, porque senón, claro, se falamos do dobre, non vamos falar do 666. Entón, estamos en 665, Melody? Quedas en preaviso xa, porque en nada Xa o teño preparado. Eu vai o ocorrer. día que se cumpla 666 xa directamente, directo. Pum, facemos directo e listo. Entón, ata aquí o luns de tea da nova tempada, o primeiro luns de tea desta nova tempada Lobeira Today. Agardamos facer moitos máis. Notades que hoxe teño a voz un pouco grave demais, Non tan grave como esta. pero sí teño a voz máis grave e é porque farreei un pouquiño nunha boda o sábado. Entón, claro, a música estaba moi alta, Fran non fala case nada, entón, pois claro, afonía. Dito isto, iso, vémonos no seguinte programa, que xa dixemos cando vai ser, o 28, e se hai un seguimento máis, pois sí, culpa dos xeos. Se hai un seguimento máis e chegamos a 666, pois teremos ese especial un día que nos cadre ben de axenda para facelo. O seguinte programa que temos é o 15 de outubro, teremos o próximo dietista lobeirista e o 23 teremos outra conversa a lobeira. Ata entón, pois en principio non temos nada. O mellor dame por aí e a semana que ven pois facemos algo, pero depende. O mellor tamén socializo, que tamén me fai falta. Entón, moitas grazas por todo e vamos probar unha ferramenta nova que ten aquí a caralla esta e eu doulle agora aquí e vai aparecer un vídeo. Entón, saúda, Melody, porque nos imos. Chao. Vale, que lle tiño que dar outra vez. ha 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 ha